Saúdos, moi boas tardes desde o Couto. Apenas uns minutos para que principie esta que será a segunda xornada do grupo D na fase de ascenso a segunda división. Primeiro partido do Club Deportivo Ourense no seu campo, no Couto. Ourense líder, logo de acadar a victoria na xornada do pasado sábado. Xornada inaugural que se disputaba na cidade deportiva do Real Madrid. Ali gañou o equipo de Milo Velleira por 2-1. Rende visita a Unión Deportiva Lanzarote, o conxunto canario que se proclamou campeón do grupo cuarto da segunda B. O equipo lanzaroteño que principiou esta fase de ascenso empatando un gol no seu campo co Gimnástico de Tarragona. Este será o primeiro partido desta segunda xornada. Mañá en Cataluña disputarase o partido que completará a xornada deste grupo D entre o Gimnàstic de Tarragona e o Real Madrid B. Un Ourense que xoga co mesmo sistema de xogo que gañou en Madrid, eso sí, con dúas novidades na súa formación. Non estará David Pérez de inicio, mancado en Madrid. Será substituído por Adolfo, o capitán, e tamén Rubén Pérez, que ocupará o posto na media punta en detrimento de Carlos García. Sobre impresionada formación de Ourense, que xoga con Dani Roiz, Aitor Fresán, Da Costa, Otero, Pablo López, Fernando Currás, Eduardo Conjet, San Román, Nacho, capitán Adolfo e Rubén Durán. Vai a principiar o partido. De seguida comentaremos a formación titular do conxunto canario que prepara o vasco José Luis Mendilíbar. Víctor González González, o castelán leonés, que olla cara a seus asistentes. Todo está en orden para que principio o partido vaya a mover a pelota o Club Deportivo Ourense. Faino neste instante, arranca a segunda tirada da fase de ascenso a segunda división B. Xoga Ourense, balón longo, toca Fernando Currás, ali aparece Eduardo Conjet con Rubén Durán. A carreira para incorporación de Eduardo Conjet. Longo, demasiado longo para que poida controlar Adolfo. Foi a primeira aproximación do equipo vermello. A carreira do capitán Ramón Da Costa, que foi obxeto de falta, a primeira do partido, provocada por Raúl Salas. Queda a pelota atrás a Fernando Currás. Xoga Pablo López con Iván Otero. Unha longa diagonal, non vai a chegar a pelota a Adolfo. Apareceu Cifuentes. Ourense que controla este arranque de partido. Aparecía San Román. Foi obxeto de falta por parte de Nacho Castro. Un Lanzarote que xoga con Tomás Cifuentes, Pablo Suárez, Sergio Aitor Blanco, Vladimir Eneco Pinedo, Pepe Parrado, Raúl Salas, Nacho Castro e Chiqui Abad. Non vai a chegar a esa pelota Rubén Durán como pretendía. Será a primeira oportunidade na que saque de meta Tomás. Esta Unión Deportiva Lanzarote, que é a terceira vez na súa historia que visita en partido oficial o campo de Club Deportivo Ourense. Nas dúas anteriores oportunidades, sempre en partido de Liga de Segunda División B, saiu goleado do feudo vermello. 5-2 na primeira oportunidade, hai 3 anos, hai 2 temporadas. Perdeu tamén por 4 goles a 2. Xogando Lanzarote. A pelota é para Eneco. Fixo facer a parede diante de Raúl Salas. Meteu a testa, imprimiu demasiada forza esa pelota, de tal xeito que vai a xogar Ourense. Apuntábamos esa modificación táctica no equipo de Milo Velleira por mor da lesión de David Pérez. Ata última hora foi dúbida, sen embargo, no día de onte xa quedou totalmente descartado. Logo do golpe que sufrira en Madrid diante do Real Madrid B na cidade deportiva do conxunto blanco. Está xogando Aitor Fresán, tiña por diante a Chiqui Abad. Fernando Currás, o envío longo para Nacho García. Aí a vantaxe era para Aitor Blanco. Pase en profundidade para Raúl Salas, tamén con comodidade chapa a pelota Dani Roiz, que xoga en curto para Pablo López. O vigués con San Román de primeira xogando Ourense. Aí non pode complicarse Ramón Da Costa, entregou mal para Adolfo. Hurtaba Cifuentes. Insiste de outra volta Pablo López. A presión que desenvolven os futbolistas do Lanzarote, tratando de roubar a pelota na parcela ancha do terreo de xogo. O cruzamento oportuno de Iván Otero, logo do centro de Cifuentes, que procuraba a Raúl Salas. Vai a ser o primeiro saque de esquina do partido a prol do conxunto canario. Estamos no minuto 3. Cúmplese agora mesmo, 0-0. Primeira retransmisión de fase de ascenso a segunda división B que ellos ofrecen esta xornada a Televisión de Galicia. O lanzamento moi aberto, buscando Raúl Salas. Apareceu tamén Aitor Fresán.
O coiro queda cómodo para Iván Otero, non se complica, saca con forzas, anticipación de Cifuentes. Está totalmente metido na súa parcela o equipo vermello, procurando facerse co control do balón. Pablo López, logo de que tocara coa testa Chiqui Abad. Durán, que foi obxeto de falta. Presencia de Durán, o ex do Rápido de Bouzas, a gran novidade táctica de Milo Velleira para este partido, en detrimento de Carlos García, que marcou nos 2 últimos partidos. Sen embargo, o Pontevedrés que prepara Ourense decidiuse por Durán, tendo en conta a corpulencia dos centrais do equipo da Unión Deportiva de Lanzarote, quizáis buscando a súa celeridade e rapidez para sorprender coa pelota e gañar as costas con facilidade, como apuntamos a esa corpulenta parella de centrais. Xogará Aitor Fresán. Durán devolve para o lateral. Con problemas Durán. Deixou que a pelota marchara por a lateral diante da presencia de Vladimir, que fora o último en tocar o esférico. Aitor buscaba con Head, pero apareceu Pablo Suárez. Hai un moi bo ambiente nas bancadas do Couto, non está cheo. Algo máis de 4.500 afeccionados, en dúbida a mellor entrada da temporada para seguir este primeiro partido na casa do equipo de Milo Velleira na loita 3 anos despois por tratar de meterse na segunda división do fútbol español. Lanzamento de Aitor Fresán, colga a pelota, pretende peitear Fernando Currás, a vantaxe era para Nacho Castro, leva Raúl Salas. Deixa atrás para Pablo Suárez, xogou co porteiro, Tomás non poderá mover a pelota coa man, roubou Eduardo Conjat, ollo a Conjat, saca o centro e a pelota acabou nas mans de Tomás. E os primeiros aplausos importantes no estadio do Couto, nun día, como dicías, Barrera, que hai unha grandísima entrada. E os que quedan aínda por entrar, porque unha das noticias producíase precisamente antes dese encontro. Había unhas 200 persoas aínda, xusto no momento de comezar o partido, aínda retirando os seus abonos nos despachos de billetes. Máis de 2.400 abonos vendéranse ata o día de onte. Abonos para seguir os 3 partidos da fase de ascenso. Son moitos, sen embargo, os afeccionados que demoran ata o último momento. A adquisición da súa localidade só provocou esa pequena incidencia. A medida que avanza o partido irán incorporándose máis afeccionados ás bancadas do Couto para presenciar este partido que se está a ofrecer en directo a Televisión de Galicia, do que xa se cumpliu o minuto 6 de xogo deste primeiro tempo. Empates en goles, caeu Chiqui Abad, mira para o asistente de Víctor González, pitou falta que non a subiu o Castelán Leonés. San Román, o que move cara atrás. A pelota é para Dani Roiz. Xoga copeo porteiro, salta Nacho, fixo máis que Vladimir. Non chegou o balón Eduardo Conjet. Aí aparece a testa de Ramón da Costa. Adolfo, que se tiraba a ras de céspede, pero xogará o Lanzarote dende a lateral. Cifuentes. Chiqui Abad, defectuoso control, meteu o pé Adolfo, xogou Nacho Castro, tamén Cifuentes, que procura un cambio de orientación. Non chegou a coller a pelota Eneco Pinedo, que aí apenas uns instantes recibía unha reprimenda evidente por parte do seu adestrador José Luis Mendilíbar, recriminando a acción anterior na que Eduardo Conjet chegou a sacar un centro a línea de fondo logo dun despiste deste interior do equipo lanzaroteño. Ollo o erro de Fernando Currás, aínda que tampouco agora por fortuna Vladimir entendeuse con Eneco Pinedo. Coa testa tocou Rubén Durán. Pablo López. O partido semella non ter dono nestes últimos instantes. E Nacho Castro, que mandou a pelota directamente fora. Capitán deste equipo de tradición, dunha familia de tradición futbolística asturiana. O seu irmán xogou no Lugo, o seu curmán Luís xogou no Lugo, o seu curmán Toño xogou no Compostela. Nacho Castro, que definiu Milo Velleira como unha das pezas claves
do xogo da Unión Deportiva Lanzarote. Aí aparece San Román xogando en horizontal para Adolfo. Apóyase ainda máis na esquerda con Ramón da Costa. Entregou mal o capitán, pero tampouco Vladimir estuvo suficientemente atento para evitar que Ourense continúe co poder do balón. Rubén Durán perdía diante de Aitor Blanco. Hai unha falta que indicou Víctor González. Esta temporada este castelán leonés únicamente asubiu un partido no campo do Couto. Na primeira volta, choque que enfrontaba Ourense diante do Real Avilés Industrial, daquela gañara Ourense por 3-1. Víctor González, que tamén asubiu na segunda división, ascendeu na última campaña na que tamén Ourense acadara o cambio de categoría e curiosamente perdeu a categoría de división de plata a segunda división no mesmo ano no que Ourense descendeu a segunda división. Xogando Sergio Longo, aparece Aitor Fresán, o defensor navarro do Ourense, que saca proveito da indecisión de Eneco Pinedo. Con Head, con Currás, tocou Currás en profundidade, aí non aparecía ningún compañeiro. Acaba chegando a pelota Tomás, e o segundo erro de Tomás nunha saída en falso. Non se aproveitou tampouco nesta oportunidade de Ourense. Procuraba agora Rubén Durán o cambio de orientación para a incorporación de Adolfo por o lado esquerdo. Estaba completamente só. O ollo a contra que se lle presentaba, demasiado lento para a Unión Deportiva Lanzarote. Nacho Castro perdeu o futbolista pelado o control da pelota, e aí bandeirola erguida fora de xogo. Protesto ao público, principalmente de preferencia, que entendían que Nacho García, o máximo realizador de Ourense, non se atopaba en posición antirreglamentaria. Ese é o asistente que indicou a posición de fora de xogo de Nacho, o primeiro que se lle indica o Ourense neste arranque de partido. Agora tamén fora de xogo a Raúl Salas. Mila Barreira, que non para de dar indicacións aos seus xogadores, pero que está conforme co que está a facer ata o momento o seu equipo no aspecto táctico. Moita concentración ata este momento neste partido. Viron a repetición desa acción na que se lle indicara posicionamento de fora de xogo o equipo canario. Adolfo, que xogaba para San Román, apareceu Nacho Castro. Non ten presa San Román, deixará a Ramón da Costa, que sexa o encargado de facer circular a pelota. O control de Rubén Durán dentro da área, saca pelota para que sirva o centro Ramón da Costa. O control que pretendía Nacho, chocaron as testas dos dous futbolistas, e o disparo de Eduardo Conjet con algún que outro apuro, que acabou chapando en dous tempos Tomás, o porteiro do Lanzarote, que optou por mandar a pelota directamente fora para que sexan atendidos os dous xogadores, tanto Nacho como defensor da Unión Deportiva Lanzarote, e Pablo Suárez, o xogador mancado. O encontrón dos futbolistas de ambos os dous xogadores. E Pablo Suárez, que xa está totalmente recuperado, con algún que outro problema Nacho García, aínda que todo apunta que o asturiano tamén vai a continuar no partido. De calquera xeito xa estaba facendo exercicios de quencemento, por se acaso, Nacho. Perdón, Carlos. Estaba facendo xa exercicios de quencemento na banda, tras estar marcado o xogador do Ourense. Nacho García, o médico do clube, co doutor Cabaleiro, tamén Quique, o fisioterapeuta. Todo a punto para que o asturiano, insistimos, máximo realizador do Ourense, asinou no que vai da temporada 20 goles. Volve a estar no 105/68 do campo do Couto. Xoga o Lanzarote. A testa de Currás, o control de Eduardo Conjet. Ten por diante a Vladimir. En curto para Nacho García. A piques de perder diante de Nacho Castro. A carreira de Raúl Salas. Pero ese lanzamento desviado marchou por a lateral. Volverá a xogar o equipo ourensán. Un 11 o de Abelleira.
que asinou con victoria os últimos 4 partidos que disputou, os últimos 3 de Liga, o que propiciaron a súa clasificación para a fase de ascenso, e o primeiro nesta liguilla que principiaba para eles a pasada fin de semana na cidade deportiva do Real Madrid. Busca o 5º triunfo nesta oportunidade diante do Lanzarote. Pablo López xogando para Da Costa. A anticipación de Cifuentes, gañando sempre acción a Adolfo, cando menos neste arranque de partido. Non se entendeu Aitor Blanco cos seus compañeiros, regala a pelota, volverá a xogar o equipo de Milo Velleira. Adolfo quixo xogar co calcaño para Nacho García. Raúl Salas, a piques de levar o coiro diante de Pablo, recupera Raúl Salas, e o cruzamento de San Román rebuñando a pelota. Peiteaba Raúl Salas, a pelota é para Neco Pinedo, sacou o centro, aí non hai ningún compañeiro. Desespérase Pepe Parrado porque atopábase só agardando ese posible centro do seu compañeiro, e aparece Vladimir, atrasando coiro para Sergio. A vantaxe en carreira para Pablo Suárez. Chega Eduardo Conjet, metendo pé de outra volta Pablo Suárez. O último en tocar foi de outra volta Eduardo Conjet, xogará de banda a Unión Deportiva Lanzarote por Pablo Suárez. Advertía Milo Velleira ao longo dos últimos días que o Lanzarote pelearía ata fin todos os balóns. Proba delo é o xeito no que se está a desenvolver o partido. Está presionando o equipo de Mendilibar desde a liña de zagueiros do equipo vermello. Tocando Adolfo para Rubén Durán. O vigués que conta con metros por diante. Pode apoiarse na dereita. Faino efectivamente para Eduardo Conjet. Superou a Vladimir con algún que outro problema. Urrás de primeira con Aitor Fresán. Aí principian os atrancos para Ourense. Iván Otero. Aí falta a Rubén Durán, que asubiu efectivamente Víctor González González. Tocaba Conjet con Aitor. Saca o centro Aitor, demasiado longo. Ese balón marchará directamente fora. Estamos no 16 prácticamente deste primeiro tempo no Couto. Ourense 0, Unión Deportiva Lanzarote 0. Mañá a Televisión de Galicia ofreceralles tamén o partido da fase de ascenso en directo dende a Malata, o choque que enfrontará o Racing Club de Ferrol e o Club Deportivo Castellón. Se conexión do que aconteza no vivero entre Badajoz e Pontevedra, e no Antonio Milivia entre a Cultural Deportiva Leonesa e o Celta B. Saltaba Ramón da Costa, recupera Nacho Castro. A carreira de Neco Pinedo, seguido de preto sempre polo capitán vermello. Caneou, superou perfectamente o primeiro defensor ourensán, non puido facer o mesmo diante da seguridade de Pablo López. Xogando en curto Da Costa con Durán. A Adolfo, que se entretende máis a piques de roubar Nacho Castro. Control defectuoso de Conjet, con fortuna levou a pelota. Aparece Aitor Fresán, presionado por Vladimir. Ten que recuar Faino, xogando para Iván Otero. Con autoridade do central asturiano. Quixo facer unha señalidade a piques de levar agora os futbolistas do Lanzarote. Con Vladimir. O desmarque de Raúl Salas e a falta de Rubén Durán a Vladimir. Vladimir e Nacho Castro son as referencias na creación do xogo deste equipo de José Luis Mendilibar. E os dous futbolistas do Lanzarote son os que prácticamente están a controlar a parcela ancha do terreo de xogo nestes 17 minutos e 15 segundos que se gastaron de partido. E que ahora mismo estaban a discutir os dous precisamente sobre esa xogada. A indicación de Mendilibar tamén para Nacho Castro. O técnico vasco pouco conforme co xogo que está a desenvolver o seu equipo no Couto, cando vai a mover dende portería Dani Roiz. Golpeou con forza, salta Currás, obstaculizado por Vladimir. Currás nunha segunda oportunidade deixa para Eduardo Conjet. Debe apoiarse en Currás. Faino efectivamente quedou atrás o xogador ourensán. Pablo Suárez, peiteou Raúl Salas. Pablo López o que atrasa para Dani Roiz. Tocou coa testa Aitor Blanco. San Román. A presión de Nacho Castro. Adolfo, procura acción individual e a falta clara de Neco Pinedo. Adolfo
E o público que pedía o primeiro cartón amarelo do partido, que por suposto non amosa o colexiado berciano. Prepara a pelota Ramón da Costa. Moito insistiu nestas últimas datas na elaboración de acción de estrategia o equipo ourensán, consciente de que podía ser unha das opcións para superar a defensa do conxunto canario. Non chegou Nacho García, que recibiu outro golpe na súa faciana, do mesmo xeito que acontecera hai uns minutos. Ando xoga con Jet. A carreira de Nacho. Deixa atrás para Aitor, sacou o centro Aitor, petou a pelota en Chiqui Abad. E será córner o primeiro para Ourense. Nos 19 de partido, polo de agora, únicamente dende a esquina botara un lanzamento a Unión Deportiva Lanzarote sin consecuencias. Eduardo Conjet, o público que aplaude dende a bancada. 5 futbolistas agardando un posible remate. A pelota para Nacho. O control de Nacho. O remate petou no corpo de un defensor. E finalmente Rubén Durán o que sacou a pelota dende a frontal. E o balón xa o viron, petou na base esquerda do poste do portal de Tomás. A repetición da xogada. O remate en primeira instancia que peta no brazo de Nacho Castro. E observen a traxectoria da pelota. Por que pouco ese balón despois de petar no pau de Tomás marchou directamente fora. A primeira oportunidade do partido. O remate de Durán o pau. Primeira opción clara de gol de Ourense, tamén do encontro. Polo de agora inédito, Dani Roiz, o porteiro do conxunto ourensán. Haberá saque de banda para Ourense, lanzou a pelota directamente fora Tomás. E é que o porteiro do Lanzarote debeu resultar mancado, está tendido sobre o céspede. E aproveitamos precisamente ese momento de xogo parado para falar cun home no momento no que sacamos da bancada, case para o córner, a un home que está vivindo con moitísima tensión este encontro porque non o vive como un afeccionado máis, porque é xogador de Ourense e non pode xogar esta tarde no Couto, está na bancada. David Pérez, como estás? Bueno, pues normal destes casos, ¿no? Siempre se pasa peor na grada que no campo, pero bueno, a verdade é que nestes 20 minutos penso que o equipo foi de menos a máis, estamos levando máis a iniciativa no xogo e bueno, hai que seguir así, queda moito, hai que ter cuidado e non confiarse, eles teñen xente bastante poderosa no xogo aéreo e hai que ter cuidado na estrategia, pero bueno, ahora tivemos un par de ocasións co tiro a pau e varios errores do porteiro e bueno, a ver se seguimos así, temos que intentar metelos no campo e intentar que levantar o público e que nos empuxe desde a bancada. Durante a semana, nos adestramentos, nas sesións preparatorias, era máis ou menos o que agardabades este plantexamento no partido? Sí, está claro que durante a semana sabíamos que a pesar de que na prensa dixesen que viñan a ganar o partido, está claro que eles iban a intentar aguantar a Ourense, ¿no? Salir ao contraataque e, bueno, pois é o que estamos vendo ata o momento, non? Non podemos caer na súa trampa, temos que estar mentalizados e seguros atrás nas posibles contras e facer o noso xogo, que é o que nos pode levar ao triunfo. Dache boa sensación o partido, tenche boa pinta? De momento penso que sí, ¿no? Eles non tiveron ninguna chegada con peligro e nós, a verdade é que xa tivemos algunha ocasión, non? Está claro que tampouco foi moi clara, salvo o tiro ao pau ahora de Rubén Durán, pero penso que levamos a iniciativa. Gracias, David, aguanta os nervios como poidas. Vale, gracias a vos. Bueno, xa viron, mentras Carlos falaba con David Pérez, a realización que nos ofrecía as imaxes de Tomás, o porteiro do Lanzarote, que parece en primeira instancia que vai a continuar do partido polos xestos de dor na coxa dereita. Parecía que poidera contar cunha pequena rotura fibrilar. Polo de agora vai a continuar no campo, aínda que o porteiro suplente Marino, o meta suplente do conxunto do Lanzarote, está a realizar exercicios de quecemento. Tamén está fora do terreo de xogo Chiqui Abad, outro home que resultou mancado nun encontrón con futbolista de Ourense. A carreira de Adolfo, non vai a chegar o capitán, de tal xeito que volverá a mover o clube visitante.
Aí a Mendilibar. Cando rouba San Román. Para da Costa, de primeira. Xogando o equipo ourensán. A carreira de Durán. Sempre incisivo. O mediapunta vigués. Tocaba Otero, toca tamén Currás. E Aitor Fresán. En horizontal devolve para Pablo López. Demasiado forte ese envío. Non pode chegar a controlar tampouco Adolfo. Da Costa. Raúl Salas. Nacho Castro. Leva Cifuentes. Control de Ramón da Costa. O golpeo segundo lle chegaba o balón para a carreira de Nacho García perante Aitor Blanco, asturiano que pedía falta. Non se indicou absolutamente nada. Tocou Ramón da Costa, saltou máis que Neco Pinedo. Estamos no 24 da primeira metade. Haberá que estar pendentes tamén na decisión o remate destes primeiros 45 minutos do tempo que engadirá Víctor González despois do que se perdera para atender o porteiro da Unión Deportiva Lanzarote. Asistimos ao partido semella non ter dono. Velaía Tomás, que en principio está totalmente recuperado. O centro de Neco Pinedo, a carreira dende atrás, a incorporación de Chiqui Abad. Non se percatara da súa chegada Aitor Fresán. Saca o centro Nacho Castro. Non puido controlar Pepe Parrado. E finalmente a pelota marchou por liña de fondo. Aí viron o aceno de Aitor Fresán, pedíndolle aos seus compañeros que lle indicaran a chegada dende atrás de Chiqui Abad, que non se apercibira delo. E cando todo parece apuntar que de seguido vai a producirse esa primeira sustitución, finalmente Tomás vai a abandonar a portería. Será Marino o porteiro suplente o que entrará no partido. Unha circunstancia coa que evidentemente non contaba Mendilibar. Unha lesión que se produce no minuto 25 deste primeiro tempo. Contratempo xa que logo para a Unión Deportiva Lanzarote, aínda que tácticamente que no que respecta ao xogo a desenvolver por o conxunto de Mendilibar non vai a producir ningunha variación táctica. Tomás, o porteiro que tiña a segunda mellor media en menor número de goles encaixados no grupo cuarto da segunda división B esta temporada, que ten que abandonar o campo do Couto. Xogo o partido no campo do Couto no minuto 26 desta primeira metade. O control defectuoso de Rubén Durán. Xogará dende a banda o equipo que viste de blanco, segundo uniforme da Unión Deportiva Lanzarote, que coincide en cores coa camisola do Club Deportivo Ourense. Camiseta vermella, pantalón azul. Peiteou Raúl Salas. Hai bandeirola erguida. Posición de fora de xogo, malia que interceptara ese pase en primeira instancia Iván Otero. Non se cansa Mendilibar de correxir unha e outra vez o posicionamento dos seus futbolistas sobre o terreo de xogo. A repetición que non deixa lugar a dúbidas. Existía posición de fora de xogo do dianteiro do Lanzarote, o segundo que indica Víctor González o equipo canario. Parrado regalou a Fernando Currás. O coiro é para Marino e o primeiro balón que chega ás inmediacións do porteiro da Unión Deportiva Lanzarote. Durán. Adolfo puido ser obxecto de falta. Peiteou San Román. O controle de Nacho. O cambio de orientación agora de Adolfo para Conjet. Esa pelota botou con moita forza, dificultando o control do xogador ourensán. Tocaba Pablo Suárez, que no falle Sergio. Longo para Raúl Salas. Mandou a pelota directamente fora. Existimos nin Ourense nin Lanzarote son quen de facerse co control do encontro. Moita tensión coa que están a vivir ambos os dous equipos este partido.
Cando Nacho Castro entrega a pelota para Da Costa. Adolfo. Esa para Da Costa. Boa acción individual do lateral Manicho de Ourense. O último en tocar foi precisamente o capitán vermello. De tal xeito que xogará o equipo coelleiro. Ourense e Lanzarote volverán a enfrontarse a próxima fin de semana, o próximo domingo desta volta no campo do Clube Canario. Sacaba Cifuentes. Hay falta de Pablo a Raúl Salas. E velaí a Mendilibar. E non se cansa de correxir agora mesmo. A bronca é para Sergio. Un dos centrais. Con Jet, con Durán, non se entenderon. Apareceu Raúl Salas, teóricamente o home máis adiantado, que rabuñou a pelota na parcela ancha do terreo de xogo, na liña divisoria. O servicio demasiado longo, aí toda a vantaxe para Dani Roiz. Case que 30 minutos deste primeiro tempo. 0-0 no Couto entre Ourense e Lanzarote. Segunda xornada da fase de ascenso Grupo D. Fase de ascenso a segunda división. Currás en plancha. Aitor Blanco que deixou pasar para que xogue Marino. Gañando metros a zaga da Unión Deportiva Lanzarote, prácticamente toma como punto de referencia a liña de retagarda do equipo de Mendilibar, a liña divisoria de ambos os dous terreos de xogo. O erro de Sergio, Aitor Blanco, a carreira de Nacho, non poderá xogar coa man Marino, que non se complicou e optou por mandar a pelota directamente fora. Son continuos os erros da parella de central, tanto de Sergio como de Aitor Blanco. Unha pena porque ningún futbolista de Ourense puido sacar proveito desta circunstancia. E tamén de Tomás nos primeiros intres. Lembrarán que polo de agora a única oportunidade de gol, un remate de Durán que petou no pau esquerdo da meta, nese momento defendido por Tomás. Hai falta que se lle indica a Fernando Currás. Toca Pablo, mandou a pelota directamente fora. Cifuentes con Nacho Castro. Oitama a través do son de ambiente as indicacións de Milo Velleira, pedíndolle presión aos seus futbolistas para tratar de remullar esa pelota cando controla o balón Nacho Castro. Aparece Pablo, tamén Ramón da Costa. Otero tocando de primeira ben o equipo vermello. Rubén Durán para Fresán. Busca a Eduardo Conjet, o desdoblamento pola banda dereita, a carreira de Rubén Durán. Agacha a pelota Durán, deixa para Conjet, aí non se entendeu con Nacho García. E observen onde apareceu de outra volta Nacho Castro. Incansable o traballo do futbolista do equipo insular, o que taponou ese oco polo que pretendía entrar na área o conxunto vermello. Iván Otero. Unha incorporación do Otero a pasada semana. Chegou o primeiro gol do partido Madrid. Buscaba o centro Otero, aparece Vladimir. Parrado, saca pelota dende atrás o Lanzarote. Agora sí está metido na súa parcela o equipo canario. Insiste o Ourense a diagonal. Ede da Costa, peiteaba Iván Otero. O control de Parrado, recibir a pelota de Sergio. Aguanta Parrado. Puido ser obxeto de falta. Finalmente indicou una Víctor González. Insistía nos últimos minutos Mila Velleira moito na presión, sobre todo nos seus homes de máis arriba, porque onde máis problemas está a ter o conxunto rival en sacar o balón desde atrás, sobre todo na zona defensiva. Vamos no 33 do primeiro tempo, sen goles, 0-0 no Couto. Xogará Sergio. A
Pelota é para Eneco, seguido de preto sempre por Da Costa. Busca acción individual diante Da Costa, meteu o pé. O defensor manicho de Ourense, xogará Cifuentes. Aí aparece Nacho Castro. Omnipresente o capitán do equipo branco. Seguido agora por San Román, sacou o centro Nacho Castro. Currás. A carreira de Conzet, a contra que se lle presenta a Ourense. Fresán, seguido por Vladimir, debe apoyarse en Conzet, piden falta dende a bancada. O único que sacou Ourense limpo desta xogada é a posesión da pelota dende a lateral. Aí esvarou Pablo Suárez. Cando xoga San Román. Locio Sol novamente sobre o campo do Couto. Temperatura alta agora mesmo na cidade das Burgas. Sacou o centro Adolfo. Ollo a Nacho García. Non puido acertar a tocar coa testa ese balón. E tampouco chegou Aitor Fresán para evitar este saque de banda. Pode que se confiara Aitor Fresán porque quizáis entendeu que tocara coa testa Pablo Suárez. Existe moito Ourense o balón nos cambios de orientación, sempre longos para a carreira na banda esquerda de Adolfo. Polo de agora sempre demasiado longos para o veterano futbolista de Ourense. Viron unha imaxe da bancada de tribuna prácticamente ateigada. Esta zona do campo do Couto, insistimos que presenta a mellor entrada desta temporada. Currás agasallou o balón a Vladimir. Parrado, meteu o pé San Román. A carreira de Eneco. Aí estivo atento Adolfo. Eneco que se lalla de Cifuentes, que non advertiu da chegada do xogador do Ourense. E Roiz, o que toixaba para Pablo, este con Otero. Xogando dende atrás ao central asturiano. Nacho Castro. Chiqui Abad con Raúl Salas. A presión de Pablo López con Chiqui Abad. Mais atrás a Pablo Suárez. Sergio. Todo Ourense metido na súa cancha defendendo diante da presión dos canarios. Cifuentes o que cae. E Adolfo que lle vai a protestar a Alejandro González esta indicación. E haberá lanzamento de falta. A acción para a estrategia da Unión Deportiva Lanzarote. Chiqui Abad vai a golpear. A pelota cómoda para Dani Roiz. Sacou Durán a falta agora a Pablo Suárez, o público que pedía cartón amarelo ademais para o lateral manicho do conxunto coelleiro. Haberá que repetir o lanzamento desta falta. O choque que entra xa o ven nos últimos 8 minutos desta primeira fase do encontro. Insistimos, temos que estar pendentes do tempo que se engadirá polos segundos que se perderon, os minutos que se perderon cando resultara mancado Tomás, o porteiro do Lanzarote, que finalmente tivo que ser substituído. Están xa facendo exercicios de quencemento por parte do Ourense Carlos e Parra, e tamén 3 xogadores do conxunto rival. Otero tivo que xogar atrás con Dani Roiz. Currás, presionado por Parrado, busca sempre xogar a ras de céspede Ourense, quizáis o seu mellor fútbol. A incorporación de Da Costa pola esquerda, meteu o pé Vladimir, xogará o Da Costa dende a lateral. Fixo con San Román. Da Costa tocou coa testa a Currás. San Román. Otero.
Chiqui Abad, outra volta que trocou a súa posición sobre o terreo de xogo. E vai haber falta e cartón amarelo, o primeiro do partido para Cifuentes. No minuto 38, o primeiro cartón amarelo para Cifuentes logo desta entrada, Adolfo. Unha entrada dura, pero semella máis que pola merecemento da falta, pola reiteración nas accións punibles que cometeu o lateral desde que comezou o partido. De iso hai xa 39. No Couto 0-0, ofrecéndolle o encontro en directo a Televisión de Galicia. Da Costa con Pablo López. Control de Adolfo. A carreira de San Román, hai bandeirola erguida. Posición de fora de xogo. O segundo que se lle indica ao equipo de Emilio Abelleira. Choque que entra na recta final desta primeira metade. Non pode dicirse que foran moitas as oportunidades de gol para un ou outro conxunto. Lembremos a máis salientable, o remate de Durán nos 20 minutos, que petou no pau do portal canario. Saca Durán. O Canancho. En poucos balóns chegaron o máximo realizador do Ourense con garantías nos minutos que se gastaron de xogo. Tocaba Vladimir, agora tamén coa testa. A pelota é para Pablo López. O control que procura, que pretende Eduardo Conjet, demasiado longo. Ese autopase de tal xeito que xoga xa Sergio. Pretendeu roubar a pelota Nacho García. Raúl Salas. A carreira de Chiqui Abad. O balón é de Pablo. Forzou perfectamente Pablo agora o saque de meta. E estamos no 41 de partido. Temperatura alta agora mesmo en Ourense, por riba dos 28 graus. Humidade relativa tamén, unha porcentaxe bastante alta. Iso provoca un evidente cansanzo nos futbolistas. Saltaba Sergio, levou a pelota Durán, deixaba para Conjet, o caneo de Eduardo Conjet, pode apoiarse en San Román, prepara o remate San Román, ollo a Conjet, gol, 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 gol do Ourense, Eduardo Conjet, aproveitando pase en profundidade de San Román, a primeira vez que Ourense gañaba as costas a defensa do conxunto do Lanzarote. Xogada de tiralíneas para que o Navarro, nun remate pase niño, superada a tímida saída de Marino, e fixera o primeiro gol do encontro. No 41 chegou o primeiro remate entre os tres paus do equipo de Emilio Abelleira. Primeiro gol do Ourense. A pelota en profundidade para Eduardo Conjet, ca súa perna esquerda. Pase niño, sorprendeu a Marino. Tampouco puido chegar Sergio, que comprobou coa mirada como ese balón chegaba ao fondo das mallas. É o primeiro do partido para Ourense. O equipo de Emilio Abelleira que manda xa no marcador. Cuarto gol do Navarro no que vai de temporada. Está gañando Ourense a Unión Deportiva Lanzarote. O balón na esquerda para a carreira de Chiqui Abad. O control de Iván Otero, hai falta. O gol que chega nun momento no que o partido semellaba dormido. Ninguén era dono da situación. É unha acción aillada. Podía desnivelar o encontro. Falaba desta circunstancia Emilio Abelleira ao longo da semana. Calquer despiste, calquer acción individual podería desnivelar o encontro. De feito, así aconteceu neste primeiro tempo. O palco no que Manolo Rois e Estanislao García, o presidente do Lanzarote, siguen con evidentes nervos os últimos minutos deste primeiro tempo. Insistimos, o gol de Eduardo Conjet no 41. O lanzamento de falta, acción de estrategia. O lanzamento de Sergio.
E a testa de Aitor Fresán sacando a pelota directamente por liña lateral. Veremos de que xeito reacciona, se é que o fai, se move, fai algunha variación táctica Xosé Luis Mendilíbar, cando o público volcase co seu equipo dende a bancada. E o lanzamento de Pablo Suárez que vai a sacar dende a lateral como se fora un córner. Conjeto que golpea, Durán o que empalma segundo e chega coa súa perna dereita. Aí non hai ninguén, toda a ventaxe para Cifuentes. Malia que corre Nacho García para presionar. Tamén o Coiro San Román. O control de Durán. Meteu o pé a Aitor Blanco. E o central Coelleiro que sacou unha falta de Durán, o que provoca o enfado dos afeccionados. Puxo o ferro prácticamente Durán nunha acción a que puido resultar mancado o central do equipo Coelleiro. Cifuentes saca pelota longa, aí aparece o testarazo de Pablo López. Parrado, San Román, a presión de Durán, obstaculizando a Parrado. Aguanta Parrado, deixa para Vladimir, ollo Vladimir, opta por o remate directo sobre o portal de Dani Roiz. E convén apuntar esta xogada, minuto 44-45 segundos, é o primeiro remate a porta do conxunto da Unión Deportiva Lanzarote. Currás quere xogar de primeira Ourense. San Román, Onda Costa, procura agachar o balón Adolfo. E o enfado do público logo de que se indicara unha falta Adolfo que só viu Víctor González González. Aguanta Pablo López rabuñando perfectamente o balón diante de Raúl Salas. Da Costa, o que golpeou despois de que petaran o corpo do defensor do Lanzarote. Parece que haberá que marchar ata o 48. Estaba Mila Velleira nos últimos minutos preocupado logo dese gol polas dúas perdas inocentes do esférico que tivo Ourense cando tiña posesión do balón. Literalmente advertirlles, por favor, non empecedes. A concentración pode ser clave para que Ourense poida manter esta mínima diferencia que ten agora mesmo no marcador. Sería moi importante que o conxunto da Velleira de inicio mantivera esta vantaxe ata o descanso para que o técnico pontevedrés poidera modificar de algún xeito o seu sistema táctico para desenvolver no segundo tempo. Hai as faltas que está a asubiar nestes últimos instantes Víctor González. Chiqui Abad, o que controla a pelota na banda esquerda, tivo que recuar diante da presencia de Aitor Fresán. Tamén presionaba con Jet. Sergio. Estamos no minuto 46 e medio. Ainda minuto e medio para que remate esta primeira metade. 3 son os que de agadiu Víctor González. Da Costa, o control de Nacho. Para Currás, de primeira xogando Ourense. Durán non se entendeu cos seus compañeiros. Aparece Currás de outra volta, meteu o pé. E a pelota é para Marino. Camiño do 47. E Dani Roizo, que evidentemente non ten presa por poñer o balón en movimento. Un minuto tan só para que se chegue o descanso. Sacou Dani Roiz en longo. Aparecía Pablo Suárez. Toca Aitor. Volve o Coiro para Asturiano despois de que petaran a pelota no corpo de Fernando Currás. Con Jet. Aitor Fresán. A carreira de Durán, a piques de levar diante de Sergio. A corpulencia do central. Se viu para levar a pelota diante de Durán, pero non para evitar que esta marchara por a lateral. 30 segundos, un plano curto de Eduardo Conjeto, autor polo de agora do único gol do partido. Conjeto que vai a gañar a liña de fondo, procurando rabuñar evidentemente a cada uno segundos o reloxo. Moverá de banda novamente Ourense, simplemente 15 para que remate este primeiro tempo. Conjet seguido de Preto por Chiqui Abad, tamén por Parrado. Buscaba acción individual, leva Parrado. E non hai tempo para máis. Xusto no minuto 48, Víctor González, o que indica o final do partido e as protestas dos afeccionados que querían que non a subiera ao final. Acompañamos a Vila Velleira no camiño cara aos vestiarios.
Milo, que hay que ver qué nervios, ¿eh? No, hombre, es que es un poco, tenemos que jugar un poco mejor con los centrales. Los centrales tienen que asumir un poco más el juego ofensivo para entrar a este equipo, si no va a estar así con muy pocas ocasiones. Menos mal que decidió ahora en una jugada buena Eduardo, pero tenemos que tener un poquillo más el balón ahora, sobre todo ahora Durán tenía que tener un poco más tiempo balón, ¿no? Está o difícil conseguido, van vostedes por diante no marcador, pero hubo unha xogada, un par de perdas de balón inocentes, Sí. que vostede dicía, por favor, non empecedes, que quería dicir? No, que no le demos el balón ahora, que nos hagan lo que tengan que hacer a nivel de ataques, pero a nivel de contraataques en casa y ganando 1-0 no le podemos dar el balón, al contrario, nunca, ¿no? Gracias a sorte. Venga, gracias. As avaliacións de Milo Abelleiro, adestrado do Ourense, preocupado pero evidentemente satisfeito, e é que o seu equipo do mesmo xeito que acontecía hai unha semana cando principiaba a fase de ascenso a segunda división B, marcha ao vestuario con vantaxe no marcador. Entón na Cidade Deportiva gañaba 1-0 con gol de Nacho García. Agora mesmo os xogadores descansan no vestuario, gaña 1-0, gol de Eduardo Conjet no minuto 41 deste primeiro tempo. Vantaxe para o equipo vermello. Facemos un alto, volvemos no arranque da segunda metade. Están os futbolistas do Lanzarote sobre o terreo de xogo, tamén os do Club Deportivo Ourense, inclusive o trío arbitral. Principiará de seguido este segundo tempo no palco de autoridades. Carlos García Verdugo está con Manuel Roiso, presidente de Ourense. Sí, aquí estamos con Manolo Rois, boas tardes. Hola, buenas tardes. Moitísima tensión na primeira metade, pero parece que o máis difícil polo momento está conseguido, non? Bueno, de momento levar o marcador a favor pois é unha garantía e unha pequena tranquilidade, pero queda moito partido, quedan 45 minutos que van ser moi tensos e moi difíciles. O primeiro obxectivo era poñerse por diante, ten un equipo que pecha moi ben filas, que presiona ben, pero agora queda unha segunda metade na que hai que saber xestionar unha vantaxe no marcador, que tamén é difícil, non? Efectivamente, ahora hai que xestionar ese 1-0 que levamos, pero eles ahora tendrán que abrir líneas e tamén pode ser que nun contraataque escollamos que a rapidez que teñen as bandas nosas e podamos meter outro goliño para estar máis tranquilos. Pero ele é un equipo moi difícil, hai que ter moito cuidado, moito cuidado. Un partido con tan poucas ocasións de gol é unha pena ese disparo ao pau da primeira metade. Sí, pero que vai ser un partido de poucas ocasións. Están os dous equipos moi controlados, mirándose un ao outro hasta que hubo este gol hora final e o pau que tuvemos no minuto 20 de Chavalín de Rubén. Ata o momento case que responden todos, non? Os xogadores e tamén a afección. Todo bueno, isto foi un éxito total. Esperemos que se corone con un triunfo final que sería maravilloso para todo o mundo. Gracias a sorte. Gracias a vos. Ben de principiar esta segunda metade, xusto cando rematada a conversa do noso compañeiro con Manuel Roiso, presidente do Ourense. Partido está interrompido logo de que se indicara esta primeira falta en ataque. O equipo colleiro, Unión Deportiva Lanzarote, non houbo ningunha variación no que se refire ás formacións que presentaron ambos os dous conxuntos no decurso dos primeiros 45 minutos, malia que todo parece indicar que no conxunto que prepara o vizcaíno Xosé Luis Mendilíbar de seguida producirá esa primeira variación táctica. Toda apunta que Gustavo entrará enseguida no partido. Cando toca Raúl Salas, buscan a esquerda Chiqui Abad, teóricamente será o futbolista en ser substituído. Insiste Chiqui Abad logo de que aparecera a presión de Eduardo Conjet. Toca coa testa Iván Otero. Currás, o control de Rubén Durán, o home que ocupa hoxe a titularidade en detrimento de Carlos García Becerra, o home que marcou goles nas últimas xornadas pero que optou por deixar no banco Milo Abelleira. Pablo López con Iván Otero, xogando sempre a ras de céspede, é a referencia que busca o equipo de Milo Abelleira. Eduardo Conjet, seguido de preto por Nacho Castro. Hai falta do capitán, é sen dúbida mellor futbolista sobre o 105/68 do feudo ourensán do equipo da Unión Deportiva Lanzarote. A falta nestes primeiros instantes da segunda metade. Aitor Fresán con San Román, a carreira para o centro de Eduardo Conjet, demasiado longo, vai a chegar Adolfo, apareceu antes oportunamente a testa de Cifuentes. E o enfado agora de Aitor Blanco, que erguendo os brazos en alto pide explicacións aos seus compañeiros do porqué se produciu esta circunstancia en ataque de Eduardo Conjet e os problemas que tiveron para sacar ese balón finalmente por liña de fondo. Vai a ser córner. O primeiro do Ourense nesta segunda metade. Botará Eduardo Conjet, está Iván Otero, tamén Pablo López, inclusive Fernando Currás e Nacho García agardando un posible remate. O lanzamento de Conjet moi pechado, apareceron as luvas por riba das testas de atacantes e dianteiros de Marino.
Cuando Cifuentes e Eduardo Conjet son os que loitan por o balón. E aí pudo ser falta de Conjet, pero tamén de Cifuentes. Víctor González optou polo máis doado, que era pitar a falta en ataque. Mendilibar sempre de pé. Prácticamente desde que principiou o partido, seguindo o encontro posto en pé. Bueno, pois do mesmo xeito que aconteceu en instantes, agora Víctor González opta por asubiar o máis fácil de outra volta. Falta en ataque. Na loita por a posesión do balón que pretendían Parrado e Ramón da Costa. Milo Abelleira, o técnico do Ourense. Fresán con Conjet, o autor do gol. Non tocaba Pablo Suárez. Nacho Castro con Pablo, Chiqui. Busca acción individual. Apareceu o pé de Eduardo. A presión de Nacho e o saque na lateral para Ourense, e que golpeou mal Sergio. Son dous centrais moi corpulentos, tanto Sergio como Aitor Blanco. Dous homes quizáis idóneos para rexeitar balóns por alto, pero lentos nas accións a ras de céspede. Unha circunstancia da que poideron decatarse vostedes na xogada que propiciou o gol do Ourense. Esa asistencia que serviu, que procurou San Román diante de Eduardo Conjet, que gañou con suma facilidade as costas a Sergio. Aitor Fresán, o que non ten presa. O reloxo xoga polo de agora pol dos intereses do equipo de Milo Abelleira. Outra volta moverá a Aitor Fresán. Parrado, Chiqui, aparecen Durán e Aitor. Meteo Peconjet, tamén Nacho Castro. Xogará de banda novamente Ourense. Aitor para Eduardo Conjet. Aitor, metope Nacho Castro. A carreira de Eneco. E aínda máis en profundidade de Raúl Salas. Aparece Pablo López, o que mete o pé. Cubriu Raúl Salas. Permitiu que ese balón superara a liña de fondo. Vai a ser o primeiro córner para o equipo coelleiro neste segundo período. Lembremos, estamos no 5 prácticamente e medio deste segundo tempo. Sobreimpresionado o marcador nas súas pantallas. 1-0 gaña Ourense na segunda xornada do grupo D da fase de ascenso. Se prepara o primeiro troco no banco rival, no conxunto do Lanzarote. Parece que vai a entrar Alejandro. Mentras en vivo ya vamos ese lanzamento dende a esquina con atrancos para Dani Roiz, ainda que a xogada quedou invalidada logo de que Víctor González asubiara falta sobre o porteiro de Ourense. Efectivamente entrará Alejandro e retiran a Pepe Parrado. Se retira a Pepe Parrado entre os subíos da bancada do Couto. E vai ingresar no terreo do xogo. Fai agora Alejandro. Xogará de meta Dani Roiz. Coa testa Nacho Castro. Tamén aparece Pablo. Aí puido axudarse coa man Vladimir. Estaba moi preto da xogada Víctor González. Eduardo Conjet. Como sempre, Nacho Castro metendo pé, evitando o control do equipo de Milo Abelleira. Aitor. Aitor novamente. Sergio. Coa testa tamén golpeando Fernando Currás. Corre Pablo Suárez. Presionado por Eduardo Conjet. A piques de gañar a pelota. Preto da liña de fondo Navarro. Saca Pablo. Meteu o pé Alejandro. Ollo a Raúl Salas. Taponado por Pablo López. E como berraba Aitor desde a banda, falta, pedindo ao seu compañeiro que lle fixese falta o
o xogador do Lanzarote. Vaya final de temporada que está a facer Pablo López, o central vigués do Ourense, que se incorporou esta temporada por expreso desexo de Milo Abelleira, futbolista que se formou nas seccións inferiores do Real Club Celta de Vigo. Sergio buscaba a Raúl Salas, ollo a Raúl Salas e aparece Dani Roiz. No minuto 7, prácticamente 8 de partido, na que puido ser a primeira acción perigosa para o Portal Vermello neste segundo tempo. Nacho Castro, Pablo Suárez, a territorio de ninguén, de tal xeito que vai a mover Ourense. Mendilibar sempre posto en pé. Xosé Luis Mendilibar, do que se apunta xa o interés da Sociedade Deportiva Eibar, o equipo armero, por facerse cos seus servizos para que dirixa o equipo guipuscoano a próxima temporada, unha máis dos Eibar Tarras na segunda división absoluta do fútbol español. Chiqui Abad, seguido de preto por Durán, aparece Nacho Castro, agachando o balón, deixando para Pablo. A carreira de Pablo, lanzamento longo para Alejandro, está dentro da área, o pase atrás de Alejandro, meteu o pé oportunamente da Costa. Adolfo, longo para a carreira de Nacho, o control de Nacho que pretendía, procuraba perante Aitor Blanco. O público na bancada pide falta. Víctor González, por suposto, non asubiu nada, deixou continuar o partido. A ras de Chan, meteu o pé San Román, sacando a pelota por a lateral. Camiño do 10 deste segundo tempo, cando miramos a repetición desa nova aproximación da Unión Deportiva Lanzarote por fortunas en consecuencias para Ourense. Insiste Pablo, Raúl Salas peiteou cara atrás, aí non aparecía ninguén, e a vantaxe para Dani Roiz, que vai a sacar de meta cando os berros dos afeccionados dende a bancada tratan de transmitir polos futbolistas de Milo Abelleira. O control de Conget, seguido de preto por Pablo. Aí aparecían 3 xogadores do Lanzarote para levar a pelota. Finalmente, que non acadou o de sempre, Nacho Castro. A Alejandro para Chiqui Abad, a carreira de Vladimir. Aí posición de fora de xogo, bandeirola erguida. O primeiro que indica neste segundo tempo este berciano, que xa subiu na segunda división do fútbol español, categoría que perdeu hai 3 temporadas. Dani Roiz, a referencia a Nacho, o asturiano que toca, pero sen problemas para Marino. Temos a terceira oportunidade na que o Lanzarote xoga no Couto. Nas dúas anteriores perdeu o partido de liga regular. 5-2 e 4-2 foron os resultados que obtivo o conxunto coelleiro. Polo de agora, ese marcador volve a resultar favorable para Ourense. O Couto reflicte 1-0. A carreira rabuñou o balón Nacho García, vai a sacar o centro para San Román. Sacou en primeira instancia pelota a defensa do Lanzarote. Durán, Nacho Castro, leva San Román. E hai falta que indican a Nacho Castro. A repetición desta última acción, como sacou o centro San Román, como evitou Sergio en primeira instancia ese posible remate de San Román. Pablo Suárez, lanzamento directo sobre o portal de Dani Roiz, moi desviado. A pelota que marchou por riña de fondo será novamente saque de meta. Eleía Dani Roiz.
porteiro vizcaíno do Ourense, incorporouse esta temporada procedente do Baracaldo, que non ten presa por mover o balón. Sacou en longo, apareceu a testa pelada, como sempre, de Nacho Castro. Otero golpeou segundo lle chegaba, non hai fora de xogo, vai a saltar Adolfo, tamén o fixo Cifuentes. Hai a vantaxe para o porteiro, pero Adolfo acudiu por si acaso, agardando un posible erro do porteiro do Lanzarote. Porteiro suplente, lembren, substituíu o titular Tomás no minuto 25 do primeiro tempo, logo de que este resultara mancado. Un tirón afastou no do terreo de xogo. Toca Cifuentes, salta Alejandro, apareceu o corpo de Pablo López e hai falta o central. Eso que está a indicar o asistente de Víctor González, porque evidentemente logo desta repetición que se nos ofrece dende a realización da Televisión de Galicia, apreciase con claridade que non existía posición de fora de xogo. Outra volta Dani Roiz, se empresa, sacando longo, golpeando na procura de Adolfo. O control de Adolfo parece ter o seu día o veterano futbolista do Ourense nesta xornada na que ten que suplir a ausencia do mancado David Pérez. Vladimir regala a pelota a Eduardo Conjet e outra falta máis que a subía Víctor González, unha desas accións denominadas faltas tácticas, pero que provocaron o enfado dos afeccionados dende a bancada. Está o terreo de xogo moi rápido. Funcionou o sistema de riego automático antes de que principiara o partido, inclusive en algún momento tamén ao longo do descanso funcionou. É algo que gosta moito a Milo Velleira, que este o balón vivo, rápido, para que os xogadores do Ourense poidan gañar por velocidade as accións aos defensas rivais. Algo que deu os froitos desexados en moitas oportunidades ao longo da temporada regular. Hai falta clara de Aitor a Chiqui, que debe mirar efectivamente o primeiro cartón amarelo do partido. Cando tamén se presume a primeira sustitución do Ourense, Rubén Pérez. A ver se confirma finalmente ou é simplemente un cambio na súa forma de facer quencamentos. Antes tamén sentouse Seoane, parecía que o chamara o técnico, e finalmente non saiu o terreo do xogo. Alejandro, que saca o centro, pide que esa pelota rebasou a liña de fondo. Así o indicou o asistente de Víctor González, non chegou a ela malia que o procurou Raúl Salas. Está Milo dándose as indicacións xa, parece no que vai ser a previa da saída do terreo de xogo de Rubén. Rubén, un home de banda, unha das opcións que pode barallar agora mesmo Milo Velleira, de trocar de banda a Eduardo Conjet, colocalo na banda esquerda, sacar a Adolfo e meter a Rubén Pérez na banda dereita. O xogador pucelano desenvolveu ese posto como interior diestro en moitas oportunidades ao longo da temporada. Tamén en moitas xornadas chegou a ser titular, é un dos xogadores máis utilizados por o Pontevedrés nesta temporada. Pelota superou a lateral, viuno toda a bancada, hagas o asistente de Víctor González, que ben rabuñou a pelota agora Fernando Currás. A reviravolta sobre os seus propios pasos, a piques de elevar o balón Eduardo Conjet diante de Sergio. Cando corre Alejandro en por diante a Iván Otero, petou a pelota nas costas de Aitor. Xoga San Román, Currás con atrancos, presionado por Nacho Castro. Dende o chan levou a pelota Vladimir Durán, o que levou Coiro. Agora podía existir falta Alejandro, non a viu. Víctor González, malia que estaba ben preto da xogada, e agora a acción é clara, punible ademais, inclusive puido ser merecente de cartón amarelo de Pablo Suárez. Parece que vai ser Durán o que se vai retirar do terreo do xogo na entrada de Rubén.
Xogará como media punta Rubén. E ahora mesmo agardaba Milo precisamente a gañar o máximo tempo posible, por eso non quería facer o troco xusto cando se producía a falta. Fai agora cando o colexiado xa se dispoñía a dalo sí o saque desa falta. Aplausos para Rubén Durán. O pasado ano futbolista de terceira división no Rápido de Bouzas. O descubrimento de Milo Velleira esta temporada. Dos homes máis resolutivos do Ourense, principalmente nesta recta final de temporada. Durán. Sacou a falta Ourense. Leva San Román. A pelota para Adolfo, pode gañar o centro, sacou uno, busca a Conjet, o testarazo de Conjet, o remate de Rubén Pérez, apareceu como sempre cruzándose o Pelado. O Pelado non é outro que Nacho Castro. Raúl Salas gañou a Pablo López, pero non puideron facer o mesmo con Ramón da Costa. Estamos con Durán, que acaba de ser sustituido. Durán vai tocar sufrir ata o final, Sí, la verdad que sí, ellos tienen un buen equipo y creo que lo están demostrando. Nos pusimos por delante en el marcador y ellos creo que no le vale otra cosa que no sea puntuar. A actuación de calquera sitio do vosso equipo está sendo bastante satisfactoria, non? Sí, la verdad que sí, el equipo está respondiendo como hasta en estos últimos partidos y creo que con el apoyo de la afición vamos a sacar esto adelante. Gracias. Bueno, pues dúas faltas consecutivas, inclusive esta máis clara que anterior, as dúas sobre Rubén Pérez. Ergueu o pé a altura do peito de Rubén Pérez, que non é home precisamente pequeno. Viu a falta Víctor González, pero non indicou o cartón que se pedía. Sacou con celeridade Eduardo Conjet. Por alto é difícil sorprender tanto a Sergio como a Aitor Blanco. Non pode chegar o testarazo de Nacho García. A Aitor Fresán o que vai a colgar. Dende a lateral. Ten un saque bastante longo este defensor navarro do Ourense. Rubén Pérez, o control de Conjet, deixa para Adolfo, remate de Adolfo. Petou nas costas de un defensor. Estirou o corpo Marino para tratar de taponar o remate de Adolfo e a pelota que marchou por liña de fondo vai a ser córner. Mendilíbar que se enfada. Unha nova repetición. Petou no corpo de Aitor Blanco. O público que anima dende a bancada. Quere estar a carón do seu. 65 de partido. Vai a sacar Eduardo Conjet. O testarazo de Pablo directamente ás mans de Marino. Ando rouba doutra volta a Adolfo, tratando de agachar a pelota. Eixa para Ramón da Costa. Atrás, conxelando a pelota Pablo da Costa. Aí optou por xogar con Adolfo, a vantaxe para Cifuentes. O cambio de orientación, había fora de xogo de Raúl Salas, pero concede ali da vantaxe Víctor González. E Aitor, o que manda longo para Rubén Pérez. Meteu o pé foi Sergio. A nova repetición dese último testarazo por parte de Pablo López. Se non nos trabucamos é o primeiro remate frouxo, pero remate ao fin e ao cabo entre os tres paus do Ourense neste segundo tempo. Lembramos, na primeira metade por dúas veces chegou Ourense ás inmediacións do portal do Lanzarote. Na primeira delas Durán mandou o balón a base do pau esquerdo. Na segunda Eduardo Conjet acertou a marcar o polo de agora único gol do encontro. Rubén Pérez, Vladimir, o control de Currás. Cifuentes, o que se fai un autopase. E a falta táctica de Adolfo, que olla o primeiro cartón amarelo no minuto 67 de partido. A xogada non ofrece ningún tipo de dúbidas. Adolfo optou por empurrar, por trabar o lateral dereito do Unión Deportiva Lanzarote para evitar maiores problemas. Emilio chama a Parra. Ese balón marchou directamente por liña de fondo. Parra, un home para xogar na banda esquerda. Posiblemente agora sí Adolfo sexa o home sustituído.
Parra, que en moitas oportunidades este ano ocupou a demarcación que neste momento desenvolve Ramón da Costa como defensor manicho, defensa zurdo. Cando xoga Dani Ruiz. Adolfo, non hai fora de xogo. Olla Nacho García, oportunidade, tirou a Vaselina. Gol, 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 gol. Gol de Nacho García para Ourense. Preciosa Vaselina que tirou. Celebra con Seoane. Segundo de Ourense. 21 goles para Nacho García, o asturiano, que aumenta a vantaxe do equipo de Milo Abelleira. Segundo gol de Ourense, primeiro de Nacho García, 68 de partido. Protestas no banco do Lanzarote que piden, non sabemos o que, posiblemente fora de xogo, que a nos parecenos que non existiu. Agardamos a repetición da xogada. Observen a repetición, non hai fora de xogo, non hai lugar ás protestas do conxunto canario. Preciosa Vaselina que lle tirou Nacho García a Marino, facendo o segundo do partido. Unha nova repetición que nos ofrece a realización de Xaime Alonso. Segundo do partido, segundo do Ourense, primeiro de Nacho. 2-0, partido cómodo para Ourense, 69 de partido. Deberá ralentizar o xogo o equipo vermello cando Carlos presume se xa a segunda sustitución. É o que comentábamos antes, Milo quere gañar o máximo tempo posible. Cando xa está preparado o cambio, vais a agardar un pouco, supoñemos, para gañar uns segundos máis. De feito, decía Milo, o delegado de campo, que era medio minuto máis, que agardase medio minuto máis, e agora mesmo, como vedes, prodúcese esa sustitución. Parece que vai ser, neste caso, Adolfo ten o cartel o delegado. Gran ovación, estáse conseguindo perder eses segundos preciosos que quería Milo Abelleira. Aproveitase agora para dar algunha indicación táctica. E poden escoitar vostedes o balbordo que hai no Couto. Marchou Adolfo, o capitán que atende a Alberto Rivero, compañeiro da Radio Galega. Vai a mover Adolfo, acabase de sentenciar, non? Acabamos de sentenciar agora, é importantísimo, non? Sentenciar, bueno, quedan 20 minutos e non se hai que relajar, este 2-0 é moi bo e seguir sumando hasta o final, non? Quedan 20 minutos e en 20 minutos poden pasar calquer cousa. Un partido moi completo do vosso equipo, non? Sí, creo que estamos xogando unha boa fase de ascenso agora ao principio e hai que seguir nesta línea, la línea de humildade e na línea de traballo, como estamos facendo. Gracias. Gracias a vos. Está xogando xa o Lanzarote. Cifuentes haberá que parar o partido. Hai unha segunda bola no terreo de xogo. Non se apercibiu delo Víctor González. Coido que houbo un cartón amarelo por protestar a Xosé Luis Mendilíbar, o técnico do Lanzarote, por protestar insistentemente a consecución deste segundo tanto do Club Deportivo Ourense. Pedía ao técnico vasco posición de fora de xogo de Nacho García. Saca Fernando Currás, insistimos, posición que logo da repetición da TVG non ofrece dúbida algunha, non existía. Houbo unha segunda substitución nas ringleiras do Lanzarote. Entrou Maciot, quitou Mendilíbar a un dos centrais, concreto a Sergio. E o reloxo que avanza, 71 minutos e medio de partido. Lento ese reloxo que avanza para Ourense. Moito máis rápido, sen dúbida, para os intereses da Unión Deportiva Lanzarote. Cando xoga Pablo Suárez, modificou o seu sistema. Agora é Chiqui Abazo, que prácticamente vai a xogar como defensa esquerdo. Colocou a Pablo Suárez como segundo central. Aparece Vladimir. O control de Raúl Salas. Como sempre, Pablo López, deixase caer Alejandro. Pablo López con autoridade sacando a pelota. Iván Parra agora que ocupa posicionamento de interior manicho por parte que ocupaba Adolfo. Hai unha falta, Rubén Pérez. E agora ese é o xogo que máis lle interesa a Ourense, tratar de ralentizar o xogo, trabar o partido, deixar que o reloxo avance, ir gañando tempo para que se cumpla o minuto 90 de partido e asegurar esta victoria que agora mesmo reflicte o marcador no campo do Couto, que sería importantísima para os intereses do equipo Milo Abelleira,
nesta nova intentona 3 anos despois de procurar o ascenso a segunda división do fútbol español. Tocaba Iván Otero, saca tamén Aitor Blanco, o control de Vladimir. Agora o mediocampista que vai a xogar na banda esquerda, Chiqui Abad, actuando como defensa zurdo, presionado por Eduardo Conjeta, piques de roubar Nacho García. Que partidazo de Nacho Castro, outra vez levando a posesión do balón. Pablo López, a referencia a Alejandro, ollo a Vladimir, gol. Gol do Lanzarote na primeira e quizáis único erro defensivo do conxunto vermello nesta segunda metade. No 73 de partido, insistimos no único erro defensivo do Ourense. Chega o primeiro gol do Lanzarote. E volve a haber caras de sufrimento no banco do Ourense, mentres que no banco do Lanzarote se prepara, parece o cambio no que vai entrar Gustavo. E o sino do Ourense esta temporada, sufrir en todos e cada un dos partidos, traballadas as victorias que acadou sempre o conxunto de Milo Abelleira, que lembremos acadou a clasificación para a fase de ascenso. É algo que non debe esquecerse na metra ollamos a repetición do gol do Lanzarote, obra de Vladimir. Acadou a clasificación para esta fase de ascenso no minuto 95 do partido que disputaba na última xornada en Barreiro diante do Celta B. Hai falta de San Román a Maciot. Maciot que substituiu a Sergio hai apenas uns minutos cando Ourense acababa o segundo do partido. Insistimos, moitos minutos aínda por diante. Vai a xogar Maciot. A acción de estrategia, peitearon a pelota, mandaron directamente por riba do portal de Dani Roiz. Unha nova repetición. O testarazo de Raúl Salas. Ourense que manda no marcador do Couto por 2-1, o mesmo resultado, mesmo marcador que reflectiu a pasada xornada, daquela marcador tamén favorable a Ourense na Cidade Deportiva do Real Madrid. Candos de Abelleira gañaron o equipo de López Caro. Falta de Maciot e Curraso que pide calma aos seus compañeiros. Cando vai a xogar Pablo López. Pérez non se entendeu, Rubén non se entendeu con Eduardo Conjet. E agora que empeiteaba Raúl Salas, non vai a chegar Alejandro. E Abelleira o que corrixe o posicionamento de Parra sobre o terreo de xogo. Quizáis pídelle que se escore máis á banda esquerda. Hai falta clara de Pablo Suárez que di que non. E que protestas de Mendilibar no banco. Está a vivir evidentemente con moitísima tensión. Hai que comprendelo, e moito que se está a xogar o Lanzarote, moito que se está a xogar o Club Deportivo Ourense. Puntos de ouro na procura do ascenso a segunda división. Eduardo Conjet trata de buscar acción individual, non pode con Nacho Castro. Raúl Salas e Ramón da Costa, que prácticamente dende a línea divisoria optou por atrasar o balón ao seu porteiro. Ollo a Eduardo Conjet, saca o centro Conjet. Nacho García, que oportunidade estragou para facer o terceiro. Quizáis non agardaba doutra volta o erro de Aitor Blanco. Un central, ademais, que non sei que apunta, que lle quere apuntar o asistente. Pedía fora de xogo de Nacho García. Unha nova repetición, o remate de Nacho estaba libre de marca. Raúl Salas, o que mete o pé, o dianteiro do equipo branco. Xogará Ourense. Aitor que non ten presa. Rubén,
O control co peito de Nacho. Ollo que non hai fora de xogo para a carreira de Eduardo Conget. Vai a gañar a liña de fondo. Eduardo Congeto que leva a pelota, pase atrás. E a xogada está invalidada porque viu o asistente unha falta de Eduardo Conget a Pablo Suárez. A acción é máis que dubidosa. Gustaríanos saber se a falta fora inversa se indicaría penalti. Hai falta táctica agora de Eduardo de San Román. Velai a repetición desta xogada. A carreira de Eduardo Conget. Aí non hai absolutamente nada. Agas para o asistente de Víctor González. Claro que foi o que viu acción punible por parte de Eduardo Conget, o autor do gol de Ourense. 78 de partido. 12, máis evidentemente o que decida prolongar este berciano, que ha subido o partido. Rubén, Alejandro. Aí está Conget, aparece Rubén, insiste Rubén con Alejandro, e hai falta. Vladimir, o que xoga para Aitor Blanco. Cifuentes, con Blanco. Suárez. Pide a pelota Chiqui, a piques de roubar Nacho. Leva Vladimir. Hai falta unha vez máis, táctica de Rubén. Cifuentes, Ourense parapetado na súa parcela do campo. Agazapado, agardando a oportunidade de sorprender nunha contra. Cifuentes, o que manda demasiado longo ese balón. Aí a vantaxe. A vantaxe era tan clara para Aitor Fresán que deixou mandar que pasara esa pelota por liña de fondo. E acaba de inventarse un saque de esquina Víctor González que non pira ninguén, porque o pase quedaba claro que era de Cifuentes tan longo que Aitor Fresán protexía para que non chegara Chiqui. Pero Víctor González viu un saque de esquina que bota o Lanzarote. O coiro ven para Vladimir, salta Fresán. Puido existir falta agora Parra, non había o árbitro. A carreira de San Román tamén aparece Cifuentes, que optou por atrasar a Marino. Salta Aitor con autoridade. Cifuentes tamén coa testa deixa para Marino. Dende atrás marca a xogada Pablo Suárez. Cifuentes. Blanco. Cifuentes que xogaba como lateral, agora faino de central. Pablo Suárez. Currás regala directamente a pelota. Volve o coiro para Cifuentes. Menos de 10 para que se cumpla o final do partido. 2-1 está gañando Ourense no Couto. Pero oye curto o pase agora Alejandro. Raúl Salas. Por fortuna para Ourense vai a sacar a pelota a Aitor Fresán. Pablo que se tira a ras de céspede, piden falta os xogadores do Ourense, non apita Víctor González. Pide a pelota agora Chiqui Abad, directamente ás mans de Dani Roiz. Que sacan longo. Salta Vladimir, tamén máis Rubén. Aitor Blanco. A carreira de Raúl Salas, busca acción individual, todo un valladar. Pablo López saca con elegancia, con autoridade a pelota para Ramón da Costa, que non rifa o coiro. Esconde o balón ao lateral do Ourense. Golpeou con forza, non vai a chegar Iván Parra, en principio a vantaxe para Aitor Blanco, que diante da presión dos vermellos optou por atrasar a pelota. Ourense que mantén a liña de 4 con Aitor, Iván Otero, Pablo López e Ramón da Costa. Meteu o pé Eduardo Conget. Otero, Conget, o autor do primeiro gol, pide a pelota a Rubén, non hai fora de xogo. Ollo a pelota para Rubén Pérez. A carreira de Rubén, adiantou moi do balón. Falta de Rubén. A pelota que non chegou a Nacho García, puido deixarse caer Rubén Pérez. Fora obxeto dunha clara falta dentro da área por parte de Pablo Suárez. Instantes de máxima tensión tanto nas ringleiras vermellas como na do equipo coelleiro. Currás ergue a testa, mira Rubén, agacha o balón o pucelano, hai falta agora e debe de haber cartón para o mellor futbolista sobre o terreo de xogo. Nacho Castro
non tivo outro remedio que derrubar o xogador do Ourense. Velaí a repetición, aí houve ese empurrón de Cifuentes, que Rubén Pérez puido aproveitar, viu a xogada, a verdade que era moi clara, viu no claro o servicio para Nacho García, pero desta vez sí Aitor Blanco estivo atento. E a 8 minutos para o remate do partido, Nacho Castro viu o cartón amarelo. De que momentos, que tensión nese intre de xogo parado no que os xogadores de Ourense se achegaban ao banco como para recibir instruccións. Mila Velleira non era quen de dicir nada, están todos nerviosísimos. Salta Vladimir, máis San Román, aparece Iván Parra, tocando Pablo López, amagou Nacho García, aguanta Asturiano, pide a pelota, agora sí, existía fora de xogo. Cando ademais o asistente recibiu o impacto dunha bola de papel aluminio, un plano do palco presidencial onde Estanislao García e Manolo Rois, os dous presidentes, están a vivir con que tensión esta recta final do partido. É moito que está en xogo, partido que ofrece en directo a Televisión de Galicia, que se pode seguir a través da emisión de satélite da Televisión de Galicia, vos seguro. Son milleiros os afeccionados que nas Canarias, en Lanzarote, están seguindo o partido, pero por que non tamén en Tarragona, en donde se xogan moitísimo co resultado deste partido entre ourensáns e canarios. Agacha o balón Eduardo Conget, pide o coiro Rubén Pérez, aparece Aitor Fresán, o centro de Fresán, a vantaxe para Aitor Blanco. Raúl Salas, boa a acción táctica de Salas, procuraba Alejandro. Pablo López, en curto para Iván Otero, demasiado longo. Aí a vantaxe vai a ser para o porteiro, para Marino. 5 e medio. E prepárase o troco, o último troco do Ourense, vai a entrar Seoane. Habitual defensa dereito, Rubén Pérez o que vai a levar o balón, con autoridade o Pucelano, buscación individual, pode servir para Nacho, procurou xogar en horizontal, tiña que buscar máis a verticalidade, e recupera o Lanzarote, pero as forzas son xustas. Nambos os dous equipos, a forte calor sobre Ourense, a humidade, insistimos, fai mella no esforzo de ambos os dous equipos, non se lle pode pedir máis, nin a xogadores do Ourense, nin tampouco os do Lanzarote. Ninguén se move do Couto. Luis Soria, que prepara o cartelo amarelo para indicar o número a sustituir, todo apunta que Eduardo Conget. E Seoane, un home de banda, o que ocupará a demarcación do Navarro nesta recta final do partido. Hai falta que xa botou Chiqui Abad para Suárez. Otero pide en man de Nacho Castro. Chiqui Abad xogando con Nacho Castro. Aitor, que devolve para o capitán do clube blanco. Da Costa con Parra, puido existir falta Iván Parra. Maciot, Blanco, Cifuentes, o que caneou a Parra, saca o centro Cifuentes, aí aparece Aitor, tamén Rubén, puido existir falta Rubén, leva Vladimir, o pé oportuno de Currás. Chiqui verá recuar, faino efectivamente, buscando a Nacho Castro. Confírmase que o troco vai ser por Eduardo Conget, que está completamente extasiado xa. Suárez, Nacho Castro, Suárez, Raúl Salas con Aitor, Pablo López, saca Currás, salta tamén Nacho, inclusive Aitor, aí aparece sempre Nacho Castro. Eduardo Conget está esgotado físicamente, trata de aguantar o balón, aínda lle quedan folgos para procurar un avance máis pola banda dereita. Frenas en seco, vai a buscar acción individual e aí gaña a falta. Unha falta, lévase a man o Nocello para rabuñar algúns segundos máis. 42 de partido e agora Ourense non ten presa en absoluto por facer esa sustitución que apuntaba o noso compañeiro Carlos Verdugo. Desespérase Mila Velleira co delegado, porque
en canto ten opción, levanta o cartón, e precisamente neses momentos cando Mila Velleira quere do seu delegado que agarde pola petición dese troco. Sabe moito Luis Soria, o veterano delegado de Ourense. Teñen unha relación moi divertida. Cando xoga San Román, que oportunidade tivo Nacho para pechar o partido. O testarazo clarísimo de Nacho no 42, prácticamente 43 de partido. Que opción tivo Ourense para pechar novamente o encontro. Semella que a Nacho vanlle as accións nas que é máis complicado poder marcar diante do portal rival. Agora pídese man que non viu Víctor González. Menos de 2 minutos. Da Costa, o que presionaba. Cifuentes, o que saca en longo. Aí vai a aparecer Dani Roiz. Con seguridade. O vasco que non debe ter presa. Amaga, saca finalmente. E o que fai é mandar a pelota á bancada de preferencia. E agora sí. Pois hai finalmente unha variación. Parece que vai a ser Aitor que vai Fresán. ser Aitor. Sí, porque semella que debido a recibiu un golpe. A esa lesión. E o esforzo físico, insistimos. Semella unha cambra. José Fresán, pero finalmente parece que vai a ser... Que cambios, que tensión nestes últimos minutos dun encontro no que está a sufrir moitísimo Ourense para levar a súa segunda victoria. Pois está nos enganar hasta nós. Non sabemos quen vai a ser o sustituído, porque Soria, o delegado, primeiro marcou o 7, logo marcou o 2, e finalmente si vai a ser Aitor Fresán. E a todo isto o reloxo camiña do 45, coido que Víctor González apuntou 4 minutos a engadir velaí o cartelo de Luis Soria. Precisamente nós imos intentar falar un momentiño con Soria. Soria, hai que ver que bronca se está levando vostede hoxe, Porque estamos todos moi nerviosos, o único que estou sereno son eu. Pero eu penso que se o 7 está lesionado, que eu con G está de delantero, e se temos un lateral lesionado, mellor será quitar un defensa con delantero. Digo eu, vamos, porque un delantero coso sobe igual. Moitísima atención, moitas gracias. Claro, sí. Ten razón Luis Soria, cantas veces se produciu aquelo que moitos aficionados chaman o gol do Poxo. Pois marchou Aitor Fresán, mancado evidentemente, aínda que co que falamos, se queres Barrera un momentiño, Aitor, por que saes do campo? No, estaba cansado, estas 2 semanas, aunque había estado 10 días parado, los últimos minutos que se llega un poco justo y mejor pedir el cambio para que aguante un compañero fuerte al final. Muchísimos nervios agora. Sí, la verdad que ahora pues ellos me imagino echarán balones arriba y tenemos que estar atentos a los despejes, a las caídas para que no cojan el rechace. Gracias. Pois na mentras falaba Carlos con Aitor Fresán, o último futbolista en ser sustituído en Ourense. Viron un cartón amarelo para Ramón da Costa por perda deliberada de tempo. A ollo, oportunidade para o conxunto visitante, o cruzamento oportuno de Seoane, o futbolista da Peroxa, e a primeiro balón que toca. Vai a sacar con autoridade Iván Parra, non se complica o defensor asturiano de Ourense. Estamos xa rebasou o minuto 46, é dicir, 3 minutos quedan a este partido. O público que subía, Cifuentes, opta por o fútbol directo, saca pelota zaga de Ourense. O balón é para Ramón da Costa, canea Maciot, leva o coiro San Román, ten que aguantar Ourense a posesión do balón, esconde o balón San Román, a carreira para Iván Parra, ollo a carreira de Iván Parra, ten simplemente por diante Aitor Blanco, Aitor o central, o que leva o balón, Iván Parra, o que se tira a ras de céspede, mandou o balón por liña de fondo, vai a ser saque de meta, máis segundos que se rebuñan o reloxo. Sobreimpresionado, camiño do 47, aínda 2 máis, cuánto sufrimento nas bancadas do Couto. O público que quere vivir intensamente este final de partido. 2-1 está gañando o equipo vermello. San Román o que cae, en riba caeulle Vladimir. A carreira de Suárez, incorpórase en ataque, Chiqui o que pide, non pode máis Eduardo Conjet, amaga saída Dani Roiz, chapou a pelota, por unha vez non chegou Nacho Castro. A carreira de Iván Perra, atención a Nacho García, pode quedarse completamente só, insiste Nacho García, ten que agachar o balón, non podía canear o segundo, fixo co primeiro Cifuentes,
Sen embargo, sigue Nacho García metendo pé, vai a rabuñar o balón e hai falta. Falta de Nacho García, pide calma Víctor González. Camiño do 48, minuto e medio, máis nada. Ourense pode asegurar a segunda victoria na fase de ascenso a segunda división. Instantes de incertidume. Pablo López aparece peiteando Seoane, deixando o balón para Dani Roiz. Nerviosísimo Mendilibar. Nervios tamén no Ourense. O público que pide calma, o público que lle pide o árbitro que pite dunha vez ao final do partido. Pero este aínda non morreu. 50 segundos, outro que non aguanta os nervos no palco presidencial de Manolo Rois, que vive como a ninguén este sufrimento do Ourense por intentar estar o próximo ano na segunda división. O equipo vermello que apareceu neste grupo xunto con Tarragona, Real Madrid e Lanzarote como a cincenta do grupo. Pero polo de agora, e a falla simplemente de 30 segundos leva 2 victorias consecutivas. Pode sumar 6 puntos. O balón longo, a vantaxe vai a ser para Marino, o porteiro que entrou no partido no 28 do primeiro tempo cando o titular Tomás resultou mancado. Mirou o reloxo Víctor, salta Ramón da Costa, tamén Alejandro, aparece a calva como sempre de Nacho Castro, que cometeu falta oportunamente para os intereses do Ourense. Tendido sobre o céspede, rendidos xa algúns futbolistas do Lanzarote, que ven como se lles escapa o partido. Estamos no 49, xa non hai tempo para máis, xa se cumpliu dabondo o tempo que indicou Víctor González, nin tan siquiera mira o reloxo, saca Pablo López, agora sí, pitou o par final, gañou Ourense, líder do grupo D, 2-1 gañou o Lanzarote, Ourense 6 puntos en 2 xornadas.